Para min, o traballo persoal é alquimia, e por iso ten total sentido o paralelismo que se fai coas súas etapas no libro Aceptar a sombra do teu inconsciente de Robert A. Johnson. Nigredo. Momento no que se experimenta a escuridade e a depresión da vida. Albedo. Momento no que se ve a luz das cousas. Rubedo. Momento no que se descobre a paixón. Citrino. Momento no que se aprecia o carácter dourado e valioso da vida. Pavanis. Momento no que se manifesta a cola de pavo real que inclúe todos os tons e matices anteriores. O fermoso, creo eu, é que imos destilando e atravesando etapas até poder abrazar todas as nosas cores. É un traballo da vida enteira, xa que sempre aparecen situacións que nos amosan o que nos queda por integrar en certos ámbitos. Neste intenso proceso de autocoñecemento pasa a ser moi necesario o descanso e o non facer, para deixar acontecer e para non pensar que somos un obxecto a reparar, nin obsesionarnos por atopar a técnica infalible que nos conduza a un estadio de ausencia de taras.